Pois ben, chega sobre todo feliz, non? De romper esa xeira de malos resultados, de ser capaces de gañar pois hasta o domingo, que era o líder da categoría, ou que foi o líder da categoría durante máis de 20 xornadas, non? Creo que reforzados, con ganas de continuar agora, pois eso, ca dinámica das vitorias, porque, sumar de 3 a estas alturas cos poucos partidos que quedan é importantísimo. Foi unha semana un poquinho máis curta, non, do que solemos facer, creo que nos viña ben a todos despois do vivido último mes, non, e de conseguir ese triunfo domingo, e o resto da semana pois adestrando con alegría, con ganas de facer as cousas ben, con un punto de alivio tamén, non, de todo o equipo. Creo que nos vai a vir moi ben, ou nos ven moi ben esta vitoria, e a pensar en eso, na primeira das 3 finais que nos quedan, esta como visitante, con toda a ilusión do mundo. Temos a sanción de Brais e a sanción de Cano, o resto do plantel en principio vai estar disponible, non, para viaxar a Madrid. En principio non, vamos a esperar a ver ao último momento, pero en principio non creo que haxa moitas novedades. No, a ver, eu creo que no primeiro partido aquí nos ganaron ben, particularmente me gusta moitísimo o que fai o Navalcarnero, é un equipo que ten moi claro a que xoga, que é un fútbol combinativo, moi asociativo, con moitas chegada á área rival, expoñendo no seu fútbol. Eso tamén a veces a nós se nos dá ben, non? Entonces, creo que somos dous equipos con algunha similitude, eles nun gran momento, están terceiros na clasificación, creo que con todo o mérito do mundo, repito que a min é dos equipos que máis me gusta do grupo, pero, vamos a competir, vamos a ver se lle devolvemos a moeda da primeira volta, non? No, porque creo que ainda ten opcións de ser segundo clasificado, non? Entonces, incluso primeiro, pero é máis difícil, pero matemáticamente aspira, e o segundo posto, están cerca do Adarve, teñen a posibilidade de que se o Adarve non gana, eles si meterse nese segundo posto, así que non é o mesmo que se te clasificas e xa non tes opcións de coller os que tes por arriba, non? Eles aínda as teñen, entonces creo que van a ir a gañar o partido sí ou sí para meterlle esa presión ao Adarve, que é o segundo clasificado. Creo que o equipo, falábamos a semana pasada de que era importante non encaixar, non? Ou non encaixar diante no partido porque medras mellor. É certo que outro día, con esa expulsión manexamos moi ben a ventaxa numérica, fixemos 2 goles e creo que xogando moi ben por momentos nese primeiro tempo, e creo que ese punto de alegría no xogo nos ven moi ben, non? E que, por eso eu tamén pedía non moita presión, non moito agobio, e si, disfrutar, porque cando este equipo se solta é capaz de dar a mellor versión deles, non? Eso é un pouco o que buscamos tamén en Navalcarnero, non? Saber que hai que ter moi controlado o rival, pero que para que non se fagamos daño temos que ser un equipo propositivo, que arrisque e que vaya a ganar o partido. Eu creo que ao final esa frase de que o fútbol é un estado de ánimo en este equipo noso creo que vai perfecta, non? É dicir, cando o equipo está feliz, cando o equipo se encontra a gusto, rinde moitísimo mellor, todo o mundo sube o nivel. Cando non está tan feliz, está máis preocupado, pois a todo o mundo lle costa rendir alto ou rendir ben, non? Sí, supoño que é un plan que moitos equipos adoptan contra o Navalcarnero, non? É dicir, sabes que eles teñen boa salida de balón, que arriscan esa salida de balón, pero están terceiros porque estou convencido de que lle dá moitísimas máis cousas do que lle quita cos posibles erros que ten, non? Claro que vamos a intentar buscar os seus erros, pero é un equipo que o fai francamente ben, entonces, vamos a ver se somos capaces de estar a bo nivel defensivo na presión para que eles non estén cómodos co balón. Pode haber similitudes, non? É certo que son 2 equipos similares, polo menos na concepción do fútbol ofensivo. Os 2 me gustan moito, sabes que tamén, se non estás ben, te penalizan, non? Así que, vamos a ver se encontramos o noso mellor nivel, como pudo ser o segundo tempo de Palencia, ou como pudo ser o primeiro tempo do outro día, para
para metelos en moitos problemas e que non estén cómodos co seu fútbol. Bueno, se te meten atrás, tens que saber defender, ter esa paciencia para buscar o momento do roubo e de poder transitar con velocidade. Se eres capaz de quitarlle o balón, pois eu sempre penso que cando máis incómodos están os equipos que o queren ter sempre, non? Que, pois, cando hai un equipo que é capaz de facelo sufrir a eles para recuperalo, que non están cómodos detrás da pelota, que es amenazas cando tes o balón. Bueno, todos esos pequenos factores, non? Ou pequenos partidos dentro do mesmo partido, hai que saber xogalos e saber en que momento. Non creo que o Navalcarnero nos vai a dominar os 90 minutos, nin creo que nós vayamos a dominar a Navalcarnero os 90 minutos. Vai haber esas alternativas nas que hai que saber competir, non? Moi similar ao noso en canto a césped e a medidas. Bueno, por aí non vai haber sorpresas. Eu creo que sí, non? A ver, o da afición está claro que deu un paso adiante moi importante. Xa o dixen do día da Segoviana que non puidemos ganar, outro día outra vez se viviu un gran ambiente nas Eiroas. Bueno, agora nos toca fora, pero sabemos que están aí detrás tamén pendientes. Eu creo que despois do difícil que é chegar a 45 puntos en esta categoría, de feito, bueno, pues hai 4 equipos que os teñen, non? E nós somos o quinto. Entonces, a estas alturas hai que valorar eso, é certo. Eu dou todo o valor do mundo ao traballo dos futbolistas do equipo, pero tontos seríamos se ahora non intentásemos agarrar esa outra posibilidade, que é complicada, que non está en principio como un objetivo para nós, pero no deporte hai que ser ambicioso, non ser cos pés no chan, sempre digo o mesmo, pero se o tes aí e tes a posibilidade, hai que ir a por ela.